Pois nos edificios públicos eu encontrei-me que en algúns non podía acceder porque non tiñan rampla ou non tiñan a porta ancha, tiveron que virme a atender afora, como se suele decir, como se fora, entre comillas, un bicho raro. Para, por exemplo, nunha porta, se é das automáticas, eu non coñezo o sitio, se tivera algo, por exemplo, un color, o rojo, por exemplo, que é un dos que mellor vexo, se estivera señalizado na porta, eu igual non batía. Despois, a veces nos edificios públicos encontraste o baño, adaptado, sí, pero ten unha peana. Como subes? Como subo eu? Eu porque a veces vou acompañada e me axudan, pero se vou sola, a quen lle pido axuda para ir ao baño. Ou incluso en ocio nos cines que te poñen diante de todo en vez de atrás. Ou a entrada a ras do suelo, ou senón unha rampla, pero non moi inclinada, porque senón, como subimos? Unha porta ancha, porque necesitamos ter sitio para poder entrar, e se temos que acceder a algunha planta do edificio, un ascensor, en condicións. Non un ascensor pequeniño.